o balance é que non descarto abrir esas posibles vías de colaboración e ter estas reunións de traballo, non? Porque hoxe é unha primeira toma de contacto con un decálogo de 10 temas importantes para a nosa provincia. Creo que o máis importante é ese compromiso de vamos reunirnos, vamos a falar, vamos poñer encima da mesa o que pode facer a Xunta, en que pode axudar a nosa provincia, aos nosos 67 concellos, abrir liñas de colaboración, cooperación. É unha Diputación, unha das miñas apostas grandes é a cooperación cos concellos, entón do mesmo xeito que é importante que todos os concellos teñan un interventor, un secretario ou secretaria, unha tesoureira, non? Que teñan persoal suficiente para sair adiante coas súas cuestións. Aí o presidente tamén me trasladou que sí que sería interesante incluso un convenio Xunta-Diputación para poder poñer habilitados nacionais a disposición e poder cubrir todos os concellos. Non sei que máis trasladaros, creo que xa vos trasladei máis ou menos un resumo deses compromisos que adquirimos. Vou tranquila, a verdade, e contenta, con ganas de seguir traballando. Eu son unha persoa de bastante escoita e que trasladei con normalidade todo o que, insisto, durante estes 2 meses e pouquiño que levo na presidencia me trasladaron os meus alcaldes e alcaldesas. Lle agradecemos á presidenta da Deputación a súa vontade de sentarse a falar, porque creo que con estes encontros damos un exemplo de que políticos de diferente cor política se poden sentar, poñer en riba da mesa problemas que afectan a todos os cidadáns e, polo menos, trazar vías de colaboración ou vías de entendemento para poder chegar a acordos en moitos deles. Traballaremos nesta senda para que esta colaboración se manteña e, ademais, chegue moi lonxe.